Ola, a semana pasada falábamos do verán, igual que a anterior, a outra da máis alá e a outra, en fin. Durante todo este tempo fomos recibindo cartas. Algúnas eran cartas de ánimo, que sempre se agradecen, moitas gracias. Outras eran cartas que emitían pequenas críticas, porque non. Tamén había outras cartas, a reoca, bueno, había algunha confundida, ¿no? Pero bueno, quería decir que tamén había outras cartas dictadas directamente polo corazón, polo sentimento, escritas de verdad coa alma nun puño. Cartas de persoas estigmatizadas, marcadas pola diferencia, por eses defectos que poden condicionar toda unha vida. Este programa máis ozono que ten vocación de servicio público e gratuito e que quere chegar a todo tipo de públicos, diríxese hoxe a esas persoas e as súas problemáticas. O padecer dos marxinados nas súas propias voces. Documentos inauditos. Televisión en cor para distinguir o branco do negro. Supersticións cotiáns. Testemunhas dos terrores inconfesos que nos fan segregar os seres con peculiaridades. Os últimos adiantos da ortopedia e da estética a disposición da xente magoada polas súas chatas. Os problemas do espírito e do alento na sociedade da asepsia e dos inodoros. Unha selecta mostra de cidadáns atrévese a confesar públicamente os seus complexos e frustracións. Todo isto gratis e sen ningún compromiso pola súa banda nos vindeiros 30 minutos de televisión. Desde Pontedeume, esa vila situada no sur de Galicia, no sur máis ou menos, porque xa saben que eso de sur ou do norte, pois depende de onde un veña, non? Pois o caso é que desde Pontedeume nos chega esta carta que, como ven, leva o selo de urxente. Nela, un mozo desa vila eumesa contanos a súa problemática coa droga, co terrible mundo da droga. El fala con raiva e ao mesmo tempo con resignación de cando se viu envolto nese mundo sórdido do vicio. A redacción deste programa, fondamente impresionada por ese documento, decidiu poñerse en contacto co remitente e pedirlle que nos contara a súa experiencia. A única condición que puxo pola súa parte foi que a súa identidade quedase velada ás nosas cámaras. Imos ver logo ese estremecedor documento humano. Tiña uns 11 anos. De antes non recordo nada. Foi cando chegou o tío Andrés de América, que viña casado con unha negra impresionante, moi simpática. E o tío Andrés era especial, porque tiña toda a piñata en ouro e plata. Os dentes pares todos en ouro e os impares todos en plata, pero absolutamente todos. E ademais sempre iba impecable cos seus zapatos brancos, como somente el sabía levar. E el falábame da selva e das serpentes. Sabía que me gustaban moito as serpes, xa daquela. E meditaba a dormir as sextas con el e coa súa muller. A min puñanme no medio e así estábamos horas e horas na cama, os tres. E claro, aquelo todo a min foiseme pegando un pouco. E logo tamén pegaba o meu pai e pegábame a miña nai. Non sei por qué todo o mundo empezou a coller a costume de mallar en min e de pegarme. E eu collín afición a aquelo e gustábame levar palizas e chupar pegamento por tubo e por bolsa. Tamén facía outras cousas que supoño que non vos gustaría escoitadas. Logo xa
Así estuve hasta os 17 ou así. Hasta que fun ao servicio militar. Bueno, voluntario, a África. Primeiro estuve en Melilla. E logo fun ao tercio. E ali sí, ali entón o que daba as malleiras era eu, os moros e as moras. Dios, canta xente matei, moros e moras. E zumbaballes por detrás e me deixaba zumbar. E pedíalles que me zumbaran e logo metíalles un tiro. E a mí faime gracia cando aquí, como lle chamades vos, a perica. Mirades estes puños. Unhas bolas de opio, así, durábame 24 horas. E así, o mellor pasaba 4 semanas, despois dormindo seguido. E logo se me aficionei a todo o demais. Esta mañán, antes de que chegarades vos, chegaron os análisis de Majadahonda. Non sei, parece que un poquito tocado estou. O peor é a rapariga, que como estas cousas teñen, parece que se pejan igual, é unha lotería. Quizá a chavala tamén este algo tocada. Ahora, se non vos importa, podedes marchar. Non quero falar máis. Xa que nesta edición de Mais Ozono estamos a falar de persoas marcadas polo estigma e pola marca diferencial, ímonos ocupar agora desa xente que está condeada de por vida a ter que representar un papel que nada ten que ver coa súa personalidade. É o caso de Manuel Banquiña, que está aquí hoxe vestido de normal, de como el, e como ven moi guapo, do que xa non lles vou dicir pois nin que é actor, nin que traballou para a Televisión de Galicia, nin que fixo cine, nin que fixo teatro, porque tal, todo eso xa o saben. Bueno, Manuel, isto de ter que representar, asumir distintas personalidades ao longo de toda a tua vida polo teu traballo, tente marcado ou non? Claro que non. Ai, non? O levas así de pancho? Si iso é o mellor que te pode pasar, non? Ti crees? Si, facer distintos papéis na túa vida. Verdadeiramente, si. E o teu papel auténtico cal é? Esta entrevista é en serio. Home, claro, non vai ser en serio. Que pensas que isto é un programa de coña? Ou... Desdramatizado. Sí, desdramatizado, a ver, en serio. Cal é a pregunta, perdón? Que o teu auténtico papel cal é? Ti Tes como és, de verdad? Tes un pañuelo que sudo. Un pañuelo, por favor, produción. Non hai pano. Non Si, hai ten pano. que haber algo. Bueno, Aparece, hop, isto é o milagre da televisión, gracias. Ai, é maravilloso. A pregunta era? Ai, por favor, a pregunta, pero que pouca memoria. Para un actor con tan pouca memoria, a mí é que non sei. É pola idade. É pola idade, non? A ti, como és realmente? Es así como te estamos vendo? A esa cadela é túa, por exemplo? Bueno, xa, isto estaba preparado para este orden. Como é tú esta chea de pelos, toma, señores espectadores, miren para Lena, miren para a cadela, xa saben como é. Non, preciosa, peluda, que linda, que bonita. Pois decías que asco. Decía que non marca nada, non marca que vai marcar. O único que che pode marcar un pouco, efectivamente, é facer programas concurso, eso sí. Sí, e ti como levas eso de que a xente te vexa pola calle e diga mira, gran casino, gran casino? Pois mira, ao levo máis ou menos, pois porque, por exemplo, nos cristais do coche, pois sempre deixan as huellas. O mellor vos tú metes sentado no coche, vas a desaparcar e de repente... Que? Tú estás aí aparcado. Que de que? Que? Cando me levas ao casino? Te poden pasar cousas desas así, pero vamos, en xeral, lévalo ben. O mellor tamén te molesta que esas así, que pases pola rúa normalmente e digas ¡Gran casino! Pues, chaval, pero estas son cousas que pasan na vida. Sí. Xa non te permites tanto facelo gamberro, porque tienes bastante gamberro e despois de ir pola tele o mellor xa te cortas algo, cortaste ¿no? non porque pensen que gamberro é o de Gran Casino, sino o tipo da televisión, o chico ese, non? Sino que non vayan pensar que aproveitando que estás en ese tipo de traballos, pois gamberreas un pouco máis, cando en realidade te decías que antes que non facía falta explicar que fago teatro, que fago televisión, sí que hai que explicar eso, porque a xente verdadeiramente cree que somente faz televisión, non? Ou que ti te adicas a estas cousas desde que existe televisión. E a televisión precisamente existe porque antes existíamos nós, concretamente eu.
Sí, sí, xa asistías ti antes da televisión, dis. Prácticamente montouse esta televisión para que eu pudera traballar nela. Pois mira, aguántame un pouco da cadeliña, porque Sí. ahora imos pasar a outras cousas. Por A continuación teño que presentar unha tires cousa. Tires tamén, antes de que remates... Sí, a ver. Tires tamén unha dígame persona vostede. bastante popular, como te vai? Bueno, mira, aquí as preguntas fago a seu, eso para empezar, pero Porque bueno, ti eres facendo unha estrela deste excepción, programa, no que facendo unha excepción, traballamos diríche que xuntos. efectivamente son a estrella deste programa, parece mentira, sobre a que máis Estrela, brilla, nena. non? Como Por debe ser. eso, por feito de decir estrella non vas brillar máis, eres unha estrela. Eso, estrela, vostede perdone. Bueno, pero aparte de ser unha estrela neste programa, pois o da popularidade non te creas, A Pero, xente por exemplo, non ligas me máis coñece ou algo moito. así. Que vou ligar? Nada. Ti Salimos compras un ligue en nas túas tendas de Betanzos. barrio, porque eu compro nas tendas do Eu tamén, pero non me deixa Que non máis che din barato. nada, non Que che va, sabe. ainda me cobran Non, máis. máis Xa barato falaremos tampouco, logo deso. Pero te iba a decir que saiu un Sería ligue en normal. Betanzos a semana pasada, Ah. pero nada, fillo. Ao final, nada. E seguimos adiante en máis ozono cun novo caso. Esta vez, unha muller relata a súa experiencia na que unha simple colilla de pitillo deixou unha marcada de por vida. Adiante esa conexión. Está preparada? Sí, compañeiros? Adiante. Ben, en primeiro lugar, darlle as gracias aos demais ozono por deixarme expoñer aquí o meu caso. Bueno, a min o que me pasou así en resumen é o seguinte, non? Eu vivía nunha vila, non vou a dicir cal, non? Pero vaya, Remé, se me estás vendo, recordos, Bueno, eu tiña unha irmá maior, era así algo máis fea que a min. E polos braos íbamos á Coruña, porque o meu tío traballaba na hípica e pasábanos ao baile de mocitos. E a miña irmá Rosi, que era moi simpática, sempre dicía aquelo: a ver, babies, vamos de pesca. E ir de pesca era irlle rondar aos de Canalejo, que o pai era comandante e a irmá maior era secretaria de Bornenburger. Bueno, a min o que me gustaba era José Adolfo, que se fixera a cirurxía estética en Barcelona. E a miña irmá Rosi tamén andaba por el. Pero a miña irmá Rosi, que en paz descanse, estas cousas nunca se lle deron ben. Bueno, o caso foi que Rosi dixo a Fito, o irmán de José Adolfo, que eu dixera na hípica o da cirurxía estética. E claro, José Adolfo, que non me facía nin caso porque eu era máis pequena, pois foi e apagoume un pitillo na cara, así, aquí. E eu aguantei por orgullo, pero caían máis vaguas que dolor, pero aguantei. E despois, perdona, fumaba Chester sin boquilla. E despois veu Rosi e traíame mercurocromo, pero eu tampouco quixen. Pero claro, despois o peor foi que se me infectou e encheuseme de pus, non? E na casa de socorro fixeron unha carnicería. E ao principio non lle das importancia, pero despois, cando te decatas, fumaba Chester sin boquilla. No, señora, non, mire, no, aquí non é, nesta televisión non facemos eso. Non, o do striptease non é aquí, digo yo de verdad. Xa sei que é unha porcallada, pero non, que non, aquí non é. Nada, non se preocupe. Nada, vostede. Adeus. Aínda que se diga que as apariencias enganan, o certo é que moitas veces só nos fixamos neso, nas apariencias, á hora de enxuiciar as persoas. Con noso sistema multimotos, que vostedes xa coñecen, é único no mundo e permite obter respostas en diferido como se estuveran gravadas, pero as emitimos en directo ou algo así, pois o que fixemos esta semana foi intentar saber cales son os defectos físicos que máis arrepío lles producen os comuns dos mortais. O mal alento. A falta de dentes. A falta de manos. A falta de forza. El sudor de los sobacos. A fala, a forma de falar. A nariz. El que sea desgraciado por naturaleza, pues, ¿qué le vamos a ver? No respondo de que sea un defecto. Me gustaría ser un hombre. Mal olor de pies, por ejemplo. Pero que se huela... Y de cuerpo, sudor y tal, sí. Que ande con los ojos torcidos. Y el pie así, que ande con los pies torcidos también. Tal vez la joroba. Pues la joroba puede ser. O alento. Eu non digo nada, eu non ollo. Bien. Ah, non vai? Non, Pero, non tengo que hablar nada. Sí, o alento, quizás. Un borracho. Eso é un... Cando ten unha cor, cando está tallada. Esa é unha das cousas que máis... A mí sí. Eu non o podo soportar. Todo lo que sea feo é feo. Sí. A non soportar yo o borracho.
hai signos, máculas, sanbenitos e estigmas que son irremediáveis porque forman parte dos nosos xenes, pero hai outros que non, que se van incorporando ao longo da historia persoal de cada individuo. É o caso que nos ocupa. Un parado escribiunos unha emotiva carta de 7 folios. Pregamos que a próxima vez que nos escriban sexan un pouco máis breves, porque o tempo na televisión xa saben que lles vou contar. Pois, en fin, nesta carta, como decía, de 7 folios, este home contanos a súa problemática. En canto soubemos dela, rapidamente enviamos as nosas cámaras, porque para algo esta produción. Bueno, eu nesta vida por facer fixen de todo. Estiven en Tánger, montei ali un negocio, veu un irmão meu, casou cunha mora, ahora ten el ali un hotel, ten outro en Melilla. Despois, bueno, embarquei, andive en Vigo, Terranova e o Gran Sol tamén. E despois casei, viñeme para Burela, tuve un par de nenas, e claro, a escola, en fin, hai que darlles de todo, vestilas, entón combinaba o bonito co caolín, e co caolín tuve unha desgracia, pillei unha silicose que ainda arrastro ahora, secuelas, e bueno, tamén anduve no cemento, no Ural, en Sarria, pero claro, tiño o pulmón así non podía, non? Entón, bueno, despois tuverme que internar, tuve un tempo longo nunha residencia, Irmáns Pedrosa, en Lugo, pero estuve perdendo. Bueno, despois anduve, foi cando chamei a Romualdo, que estaba en Stuttgart, fun con el para Alemania, ali anduve na ampliación do metro, porque había pouco chollo, estaba todo completo, non? E despois cos turcos vendendo Saitun, e tamén, coño, é certo, cun circo por Italia, Yugoslavia, eu tocaba a trompeta e unha tipa andaba da cabalo por ali pola pista, e bueno. E agora nada, agora aquí, facendo cola no INEM, a ver que chollo cae, o que caiga, eu fago de todo, xa ando coa roupa do chollo posta, en fin, limpa, pero preparado para chollar no que sexa, cando sexa, xa. Outro día vin un chollo de informática, pero eu non sei a informática, non sei eu a informática, pero bueno, amigo que me voten, Vostedes que leron moitos libros de terror, que seguramente viron moitas películas de medo e que sen dúbida coñecen ese videoclip de Michael Jackson, Thriller. Que pensarían se lles dixéramos que eso dos homes que se convirten en lobos cando hai lúa chea é certo? Que os lobisomes existen e que demos con un moi perto daqui, precisamente en Lobeira. Pois procuren atar esa grima e esa repugnancia que sen dúbida sentirán e ser comprensivos con el, comprendelo ante todo. Eu sempre fui un tipo de natural tranquilo, mesmo cachazas, pouco agresivo, pouco competitivo, nunca crin eso de que o home é un lobo para home. Nunca tiven grandes ambicións, nin quixen estudar, pero aos 21 anos tiña a vida solucionada. Saquei unhas oposicións de celador e tocoume a praza en Zamora e fun para lá, Zamora, pero foron moitos cambios para min e así me loce o pelo. Empecé a traballar nos turnos de noite da residencia e cando volvía a pensión na que vivía cedo pola mañá, pois caía na cama de reado. Despois erguíame tarde, comía mal, non me afeitaba, ceaba así unhas hamburguesas e volta para a residencia. Xa dixen que non me afeitaba, non? Pois a xente, pero os compañeros da residencia empezaron a tratarme así con certo temor, como se eu tivese cara de delincuente ou lles metese medo. Eu non me afeitaba porque ao principio creín que era porque non atopaba o xabón portugués que utilizaba de cote antes de ir para Zamora, pero despois decateime de que tiña algunhas outras alteracións, arrepiábame o sangue, puñaseme os pelos de punta cando vía un ferido entrar en urxencias e bueno, arrabeaba, alancaba polos corredores, algunhas veces mesmo berraba, se me cruzaba con algún compañeiro, pois puñan unha cara así como se visen ao lobo. A xente empezou a dicir que as miñas crises coincidían coa lúa, e non era todo verdade. O que pasa é que nas noites de lúa chea, pois a xente sempre di, pois mira que noite máis bonita, por que non imos tomar unha a tal sitio? Collen o coche, venlle a presa, e sempre as noites de lúa chea sempre hai moitos máis ingresos en urxencias, corpos desfeitos, sangue, e eu claro, por ali descontrolado, cos pelos de punta, berrando de aquí para lá.
botáronme da residencia, non? Dixeron que eu era un lobisome. Eu puxen unha demanda e quedei ali en Zamora esperando, pero ninguén falaba comigo. Fíxenme amigo duns pastores alemáns, luteranos, fíxenme luterano, introvertido, unha crise de fe que tiven todo por controlarme, porque a min de natural o único que me pasaba as noites de lua chera que me medraba o rabo e que se me puña teso. E eu por non asustar a ninguén, especialmente as enfermeiras novas, saía para o xardín da residencia mangado e ali, claro, salaiaba, suspiraba, saloucaba, por veces soubeaba todo porque eu sabía que me colleran de ollo e que lles dera porque era un lobisome que me ian botar do traballo e que o que me quedaba era volver para a aldea, meterme na casa dos pais ali, na aldea, a lobeira. Pois miren por onde que estou pensando eu que, a fin de contas, eso de ser diferentes, de ter algunha peculiaridade física, de ter algún defecto ou algunha tacha, pode, a fin de contas, vir a redundar en beneficio do propio afectado. Porque aplicando aquelo de que non hai mal que por ben non veña, podemos pensar naqueles os que non lles deixan pasar nas discotecas porque teñen algunha pequena diferencia co resto. Pois miren vostedes por donde así non teñen que aguantar nin os decibelios, nin os fumes, nin os cobadazos, nin os pisotóns, nin nada de nada. E así tan panchos na súa casa. O desexo de igualdade non sempre é unha aspiración feliz. Por veces amosa aspectos tráxicos. O desexo de igualdade pecha moitas veces portas a xente como a nós polo único motivo de non ter a mesma aparencia. Por trás da defensa do decoro e da elegancia agáchase moitas veces o terror, a natureza. Por veces as diferencias nefandas que segregan as persoas son intanxibles, impalpables. Por veces as diferencias detestadas non teñen aparencia. É o caso da halitose. Un desgraciado trastorno que illa e discrimina moitos polo particular alento da súa boca. Os que a padecen pasan irrevocablemente por porcos e desaseados. De pouco val ser inxenuo e terse por persoa normal e corrente cando un está marcado pola diferencia. Mais temerario é aínda sorrir na adversidade, sobre todo se a diferencia é un dente remontado. En moitos casos, os detalles que separan os felices mortais dos infelices son produto das modas, pero non por iso menos discriminatorios. Se un non quere que o segreguen, o mellor é seguir o dictado dos costumes. Teimar nos propios gustos, aínda que sexa ocultándoos, non sempre dá resultado. Cando a marca que afasta do común da xente ven de natureza, convén poñela a excuso, disimulala, aínda que por veces as consecuencias de tal decisión sexan aínda máis dolorosas. Convén non esquecer que os criterios que separan a xente de ben dos arrastrados non sempre son fixos, motivo polo que a un lle poden tocar a campá cando cree que vai campando. A vida é un conxunto de cousas imprevisíveis que nos fan estar sempre en suspense, sempre na corda frouxa, sempre suspendidos. Pero hai quen, ademais de estar suspendido, está sempre suspenso. É o caso que agora nos ocupa. Un home que empezou deixando para setembro, porque total era o mesmo, e despois para febreiro, outra vez para xuño, setembro, febreiro, e ata hoxe. Sí, son orellas de burro, que pasa?
Hai que ser Severo Anchoa aquí, o que? Catedrático, licenciado. Ganei naseu. Fun o primeiro da clase en ganar estas orellas. Pero a mí non me importa, paso total de bisectrices, de directrices, dos Austrias, todo eso. Incluso dos gringos. A mí que me vai importar a mí, que lle quemou o campo de algodón o gringo aquel. A mí que me importa. A mí non me gustan os negros, ni me gustan os gringos, ni me gustan nada. Eu que quero é andar polos camiños a traerle pedras aos pasearos. A mí que me importa. Para unha pregunta que me sabía, é como outro día o cuac, cuac. Para jorobarme, nada máis que por jorobarme. Sabía que máis sabía porque meu pai é comunista, e ele o sabe, non fuma como ele, fuma como un fascista que fai así co piquillo. E preguntarei, de que morreu Lenin? Eu dixen, de apoplexía, creo que pon no libro, de apoplexía. Todo o mundo sabe que morreu de apoplexía. Suspenso, un carolo como unha catedral. Claro, como non dixen a palabra mágica que fulminado. Morreu fulminado de apoplexía. Nin morreu, nin se desfixo, nin cajón, nin nada. Ten que ser fulminado. Como o Lareo de mate, outro listo de carajo. Perdón. Outro día tamén un chaval chega pregunta a clase, fulano, servidor, hai que dicir servidor. Chega un que non sabía nada, que era novo, que repetía, viña expulsado do outro colegio, e di presente. Levántase o mía, vaya, ya nos salió un grano. Oiche, che dixo, xa nos salió un grano en el colegio, para septiembre, porque lle dixo presente. A mí que me importa, eu son un burro, que en italiano quere dicir manteira, eso sí que non o sabían vostedes. Manolo canta como el Rafaelo, el burro sempre in tavola. Io sono un burro. Quen máis quen menos, todos nos sentimos marcados por uns pequenos defectos inconfesáveis. Pero eu creo que máis que tentar esquencelos, o que hai que facer é facerlles frente e tentar de superarlos. Que non hai mal que 100 anos dure. Esta é a mensaxe que nos traen hoxe as nosas fermosísimas azafatas, que traen consigo un montón de obxectos que permitirán que vostede convirta os seus defectos en cousas dignas de admiración. Se vostede sospeita que os cheiros do seu corpo poden traicionar nas distancias curtas e de resulta xa ten irritada a pela conta dos desodorizantes, a solución para o seu problema é Perrurfume. A perruca perfumada para a cova do brazo que, ademais de desodorizar, aporta a imaxe dos auténticos Latin lovers. Perrurfume. Onde hai pelo, hai alegría. Se dende pequeno lle dixeron que o vento son as súas orellas en movimento. Se está farto de ouvir falar entre sorrisos da película Dumbo, mellore a disposición dos seus cartílagos auriculares con Craniofix, o económico adhesivo cosmético para orientar armónicamente as súas orellas. Craniofix, estética instantánea. Se cree que hai xente que dubida da súa virilidade, se por veces se sinte inseguro cando camiña por unha rúa deserta, non dubide en facerse con Paquesport, a prótese anatómica de volume variable que elimina toda idea de inferioridade na poboación masculina. Paquesport franquea a súa virilidade. Grandezas de España. Se o seu trato coa xente é difícil por non saber sorrir cando convén, ou se decote anda co bico torto, o seu remedio é Sorrispirina. Sorrispirina, os comprimidos matéricos de vía oral que lle aseguran un sorriso triunfal e permanente. Sorrispirina. Un par de comprimidos e adeus melancolía. Se lle costa andar teso pola vida, se de natural non ten un andar lucido, corríxase con Cubicú, o tónico estimulante feito con augas do Deza para que vostede poida camiñar como unha pomba dourada, con andar primeiro de río. Saber levar con tranquilidade e, sobre todo, con naturalidade os propios defectos é unha gran virtude. Eu diría que é a maior das virtudes. No outro extremo está o preocuparse en demasía polas pequenas tachas que podamos ter e convertir en realidade aquela frase de que ás veces é peor o remedio que a enfermidade. Cando cumprín os 25 anos, cando rematei a carreira de telecomunicacións, que foi ao mesmo tempo, foi cando empezaron os meus problemas. A familia, como me vía tan amurchado, díxome de ir a ver ao psiquiatra e fun. O home recetoume uns euforizantes. Tomeinos uns 6 meses e fórome moi ben.
Pero cando saía por aí, ia mercar uns calcetins, facer unhas fotocopias, o dependente tratábame como un can. Falábame a 2 metros de distancia. Os veciños saudábame, pero xusto cando me veían cruzaban a rúa. Eu, con máis ganas de comunicarme que nunca, estaba que botaba pestes. Pensei que se correra, que fora ver o psiquiatra, e por eso a xente non quería nada comigo. Pero o meu crumán, que viu de Venezuela, díxome, un tipo moi directo ele, cheiracho a lento, telo cargado demais, fédeche como un pozo negro, tes halitose. Os médicos dixéronme que non tiña remedio. Pero a min ocurríseme tamén, vou levar allos e cebolas nos petos. E cando ninguén se decata, vou nos mascar de continuo. E algo conseguín. Pero a xente seguía sin falar de bo gusto comigo. Decían que era un tipo vulgar. Entón, empecé a beber colonia. E agora bebo 5 litros cada día. A que máis me gusta é Nenuco. Brando está encabezada. E Atkinsons tamén me gusta, pero tería que bebela con xelo. Ai, teño tantos problemas de comunicación. Estou feito un alcohólico. Tería que volver a ver ao psiquiatra. Ben, queridos amigos, pois isto foi todo por esta semana. Ímonos despedir, pero ímolo facer dando lectura a unha cariñosa carta que nos escribiu unha amiga. Di o seguinte: Ola chanchis, son María Iglesias de Fene e góstame moitísimo o voso programa Mais Ozono. Quixera, a traverso del, enviarlle un saúdo para todo Juan de Lángara, especialmente a Octavo A Carol e Manuel, de segundo de BUP do Tirso, a Nacho, o seu amigo, a Pili, a Iria, a Sonia, a Silver, o meu can, a Luis López Díaz, que me aburro de esperar pola súa carta, a María Lorenzo, a Cachonda, a Marta, a vos, a miña familia, a Vicente Rey e os chavales de Montefaro que esperan o bus polas mañás diante da Autoescuela Madrid-París, sobre todo o de carteira branca, para que saúden. Tamén quixera dedicarlo a todos os pijos e heavies e, por suposto, os que facedes o programa Mais Ozono e a todas as nais que se queixan dos seus fillos. A próxima semana Mais Ozono. Del cielo el sol siempre es amarillo y la lluvia o las nubes no pueden velar tanto brillo, ni los árboles nunca podrán ocultar el camino de su luz hacia el bosque profundo de nuestro destino. Esa hierba tan verde se ve como un manto lejano que no puede escapar, que se puede alcanzar solo con volar. 7 mares he surcado, 7 mares, color azul. Yo soy nave, voy navegando y mi vela eres tú. Bajo el agua veo peces de colores, van donde quieren, no los mandas tú.